Segundo é un home ribeirao de pura cepa, veciño da parroquia Chantadina da Seriña é fonte de sabedoría daquelas cousas que o mundo e o sistema nos levan a esquecer. Falamos a miúdo da viticultura e felicitámonos pola progresiva profesionalización que acaban viticultores e adegueiros na Ribeira Sacra e que fixeron deste sector presente e futuro adaptado ás exixencias dos novos tempos. Pero chegar un día calquera a aldea de apenas 10 de veciños e atopar un home de 78 anos feito nestas ribeiras, nacido a Carón do Río, e convencido do bo facer tradicional que tenta manter a toda costa as labores tradicionais, é todo un agasallo. É tempo de renovar a viña e preparar as vides como sempre fixo, e sorprendemos a segundo recollendo unhas estaquiñas para tal fin. Aprendemos como facer un enxerto de vide. Isto é para pa facer unha cepa eh, a que tiñan que aprender eran os rapaces a facer isto, este é o bravo. Xa, xin, xa, xa lle ves esto, aí non ves como ten hai de outra maneira. Pero, vamos a... Era isto con que unha navalla que cortara moi ben. Porque por onde prende é por aquí. E aquí por aquí botou unha aguja, non vedes, como a par da peda. E aí iso é a xabia, chamamos de nosa xabia. Xoba xabia e agora ponemos desto. Vai a xelir mal, pero aí vale, é pa faceribus como é. Esta é a manzilla. Mhm. Já está murao. Hai unha na valla xe apropiado despres. Tal que llei un pouco para que introduza, para que queden as dúas cascas, para ben, as dúas cascas xuntas. Lle daí sale unha cepa. Aíte sale unha cepa. Non hai outra maneira na que salga unha cepa, se non é enxertando. Mira, ahora se perveñen e fanlle xa raíz. Pero eu non xa la fajo. Agora, ti que a deño ahí. Ahora, cando as pos. Cando as pos. Hai que renovar Yo xo cu. E, despois, arredor diste couso, por aquí, por este nudo, é por onde botan a raíz e despois isto. Para que non boten raíces aquí, tens que sacarle moi ben isto. A ver, non ten. Ves, isto hai que agarrar unha navalla e limpálo bueno. ben. Porque son un botache e as raíces por aquí, e come lá, para que aquel brote. Este é o bravo, e ti podes lle puñer mansía, podes lle puñer jarnacha, podes lle puñer a clase que queiras. E iso que ten aí que é? Isto é lo. Este se trunca el Pero hai variedades de... Hai riparia e hai varias clases. Agora é o momento de facer os enxertos e plantar. As de segundo cruzarán o río dende o viveiro xa que as viñas tenan no lado do Sabiñao, pero moi preto da casa. Estas agora unha comparanza de un puño de macía. Algúnas eis puñes a jarnacha, porque agora a jarnacha non hai. Hai pouca. Todo é o dios deu con E canto tarda en producir isto? Oh, esta hora boto un ano e no vivello. E dispois que as pós, por ben que, que che salan, aos tres anos daránxe algo, pero pouco. Bueno, tres anos está ben, non é moito tampouco. A xa te digo, muito tempo. se cuadra unha dacho aos tres anos, e a outra botaxe. 4 ou 5, ou non dá. <laughs> e para iso compre logo que faga bon tempo, va facelo ou é igual que chova? No, que chova, e que nos aproveitamos cando chova, pa facelo. Porque sabe que mañá vai chover, non? Non, é claro, coñendo isto pa, pa, mañá a ver se si o precuro. Quen lle este labrego cada detalle foi a transmisión xeracional e, sobre todo, a vontade de aprender e sacarlle todos os proveitos esta rica terra, onde, como el di, non hai case inverno fun eu a poder de... de, de había que, que facían, que se xuntaban se daquelas seis ou sete para enxertar, ou xe iban enxertarte de ti, e, e, e facían parranda tamén, de que estaban na enxerta. Pero a maioría da xente que compra ahora viña a viña e a pon, xa compra feitos. Claro, compra xa que veñen ás veiras de Valdiorra. Pero antes sei sí que facías así. E vostedes sigue facendo así? Eu vou facendo para min, vou facendo así. Pero isto é... Pero... Iso é porque quere renovar nas viñas que ten ou, ou está plantando nova viña? Non, é, é, morren as e hai que ir poñendo. E hai algúnas novas. <laughs> hai que repoñer. Hai que repoñer. <laughs> a volta. Entre estar en riba da viña e renovala, alternanse outras tarefas propias da tempada na horta de Ribeira botar unhas patacas, eh, puñero unhas coles, e puñeron poñer unhas colas se, as queres poñer, que ben sabes que agora pouco, pouco hai que traballe. E aquí que ten? Aquí que teño aí estes é, eh, teño as colas, é, eh, teño estas plantas que hai, sabe os cantos anos hai que están postas aí. Eh? Esta horta é pendiente, pendiente. Ah, este é moi má de Sí, pero mira que vistas ten, que estas unas ten calquera horta, eh? Ah, sí, pero como outro que digo, traballar non se es quere traballar, mira cantas silvas a pedia.